Ben, pois, moi boa tarde. Para mí é unha alegría poder estar aquí convosco. Espera, vou por aí a presentación. Ai, Agora sí. Con este título, Cantas lésbicas coñeces en toda a historia de Galiza, non? En realidade, a presentación, o interesante de todo o que vou dixer esta tarde é o título. Non co cal, teño que falar algo máis, non? E polo menos eses 20 minutiños que me comentades, mas ás veces o interesante non é a resposta que poidamos dar, senón o mero feito o simple feito de formularmos a pregunta, non? Porque non sei, vos se cada sabedes un pouquinho así do meu currículo, como doutor en filoloxía, profesor en secundaria na universidade, autor de varios libros, de varias investigacións, e, por tanto, podedes dar fe dunha cuestión. Podedes dar, grazas ao meu currículo que teño aí académico, podedes acreditar no que os vou dicir a continuación. As mulleres existen, e as mulleres, ademais, existiron. Non son un invento recente, non é algo que aparecese hai pouco, digo porque, ás veces, vendo algúns documentarios, vendo algúns libros, algunhas películas, e, sobre todo, máis grave, vendo algúns manuais escolares, pode parecer que as mulleres son algo que apareceu máis tarde, non? Que debía de ser que os homes cortaban un pedazo do corpo, por exemplo, un dedo, lanzábano e saía outro home. Mas non, as mulleres existen. Entón temos que formularnos, polo menos, a pregunta de se as mulleres existen desde sempre, onde estaban, que facían, que sentían, en que ocupaban o seu tempo, que facía a metade da humanidade. Non é unha costela que de repente xurdise, non? Era unha costela que estaba aí desde sempre, co mesmo número, non? Entón, as mulleres existen, teremos que contar a súa historia. E as mulleres que aman a outras mulleres, que desexan a outras mulleres, tamén existen ao longo do tempo. Entón, primeira cuestión, ali onde temos testemunhos, por que non se nos relatan? Por que se ensombresen? E ali onde non nos temos, teremos que formularnos a pregunta de por que motivo. Que conste que é verdade, o agochamento das fontes históricas que falan da diversidade afectiva sexual non só acontece na parte feminina. Na parte feminina acontece, se queremos, cun acento especial. E, nese sentido, tamén, desde a Deputación da Coruña e Nós Televisión, estáse a preparar un documentario para tentar axudar a divulgar tamén algunha desta información, que facían, por exemplo, as mulleres que amaban outras mulleres na Idade Media no reino de Galiza, que conste que tamén non son só da Idade Media, verdade? Son de diferentes etapas históricas. E mesmo ides sair algunhas persoas daqui coa boca aberta, porque o interesante ás veces non é o que nos agochan, que tamén é importante. Hai algo que é ainda máis abraiante. O que está á vista de todo o mundo e mesmo así non o vemos. Mas primeiro vou comezar, aínda que xa rapidamente, falando das mulleres medievais. Do caso da Rúa da Moeda Vella, en Santiago de Compostela, onde viviron ou pensaron en vivir dúas mulleres chamadas Sancha Pérez e María Leve. É o único caso que conservamos en toda Europa, reparad, en toda Europa, onde se fala de dúas mulleres que conviviron ou pensaron en convivir nunha rúa concreta, saímos a rúa concreta, por amor de unha das cantigas, non se me obrida o amor de María. E sabémolo por unha serie de cantigas que sí, que son de burlarse, non di, te gusta outra muller, teñen que queimarte, non di iso, di, maldita sexa, non? É un pouco... Reparade no relevo, o único caso, noutras partes de Europa, cando se fala do amor entre dúas mulleres, e non está literaturizado, son fontes normalmente xurídicas, e son para mandar matalas, ou ás dúas, ou a unha delas, aí consideran membro activo da parella. Neste caso, non. Neste caso, no ano 2016, presentouse aquí en Santiago de Compostela, esa Rúa da Moeda Vella, aquí ao ladiño de onde estamos, presentouse no ano 2016 unha moción no Consello de Santiago de Compostela, presentou daquela era unha consellera na oposición, a que é a actual alcaldesa, Goretti San Martín, e debateuse, e esa moción saiu aprobada con case todos os votos a favor, menos dun partido político concreto. É interesante repararmos no debate que houve ese día, porque foi case como un congreso de literatura medieval. Son só pouco máis de 2 minutos que imos escoitar o que argumentaba o conselleiro do Partido Popular para non votar a favor desa moción. Agora, cruzade os dedos para que vai ao son.
Señor Aí está. Brunet. Gracias, señor alcalde. Señor San Martín, o Grupo Popular baixa ester toda vez que temos certas dúbidas a respecto da oportunidade da súa moción. Nos non temos dúbidas sobre a oportunidade de insistir na prohibición de calquera discriminación por razón de sexo ou de xénero, e non temos dúbidas tampouco sobre a oportunidade de difundir as cantigas medievais, difusión que podería facerse mediante unha reformulación seria do mapa literario. No entanto, a moción suscítanos algunhas dúbidas. En primeiro lugar, hei de confesar que cando a lin, o que se me viu a cabeza foi Gilda, a película Gilda. Digo Gilda porque Gilda foi para millóns de persoas unha magnífica representación do que era unha relación, unha atracción sexual entre un home e unha muller, Ben Forre e Rita Hayworth. Non entanto, hai xente moi razonable, xente perspicaz e xente clarividente que entende que Gilda é unha obra de referencia do cine homosexual. Que quero dicir con isto? Bueno, pois que quero dicir que a recepción e a interpretación da obra artística, da obra cinematográfica ou da obra literaria é libre. Aquí vai, comeza suave. Aquí comeza dicindo, mirade, hai unha obra hétero, todo o mundo que a vexa é hétero, e hai xente que pode ser moi serena, mas en realidade como se apropian deses... É un prexuízo que existe, que ten moita forza. A idea de que estamos continuamente dicindo que eran xente, non, que estamos arrimando a brasa a nosa sardiña, non? De, tentamos forzar lecturas que en realidade non son así, mas vainos aí. É curioso, porque ese prexuízo serve con moita forza para esconder, para agochar, para ocultar, para camuflar o que é a continua manipulación heterosexista das fontes históricas. Despois vou por algúns exemplos. Dudosos da literatura, pois que pola súa formación teñen unhas ferramentas intelectuais, unhas ferramentas epistemolóxicas que lles permiten ir na interpretación da obra moito máis alá do que vai a xente do común. Pero tamén é certo aquilo que advertía Cela, non? Cela contaba nunha ocasión a historia de que él asistira a unha tesi doutoral sobre a súa obra e que quedara abraiado ao escoitar pois ao defensor da tesi pois unha serie de ideas sobre a propia obra de Cela que Cela realmente como autor descoñecía. Con isto quero insistir na idea de que a interpretación da obra literaria é libre. Evidente pois que a señora San Martín ou a señora Castro pois son libres de interpretar que na cantiga de Vázquez de Talaveira hai unha referencia explícita a unha relación lésbica, pero tamén teñen que entender que hai outros estudiosos da literatura, estudiosos moi acreditados e con publicacións que non ven tan clara a existencia desa relación lésbica. Cada quen interpreta a obra libremente, pero precisamente por eso, porque a interpretación dunha obra literaria debe de ser libre, non deben existir interpretacións oficiais ou interpretacións de Estado. Hai algunhas cantigas, por exemplo, o libro Vidas e Historias LGBT da Idade Media comeza cunha cantiga que di Mari Mateu, tan desexosa me és de cono como eu. A ti gostas tanto das conas como gosto eu. Eu que di explícitamente. De Mari Mateu, o único que sabemos é que lle digan esa cantiga. Sabedes que hai profesores universitarios que en congresos académicos dixeron que non estaba claro de que gostaba Mari Mateu? Que se Mari Mateu podía ser bisexual ou tal vez heterosexual. É que non importa. É que aí xa non importa. Mesmo tes a proba e mesmo así daslle a volta. A interpretación libre. A de verosimilitude desa relación lésbica, o recoñecemento política desa suposta relación vese tamén ensombrecido por dúas cuestións. En primeiro lugar, estamos a falar dunha cantiga de escarnio de maldicir, dunha cantiga de máis de asunto persoal, e unha cousa é valorar en termos literarios unha cantiga de escarnio de maldicir dende unha posición persoal ou académica e outra moi distinta é transformar a valoración literaria en valoración política. Isto é, non nos parece como moi oportuno valorar en termos de exemplaridade social ou política dentro dunha corporación municipal unha sátira que supuso no seu momento unha intromisión ilexítima na vida de dúas mulleres. Valorar como exemplar en termos... O da intromisión lexítima na vida de dúas mulleres é fascinante. Non imos colocar referentes lésbicos porque na cantiga, pois efectivamente non é unha cantiga de exaltación, tampouco é unha cantiga lesbófoba. Non, porque tamén moitas veces interprétase como homofóbica cousas que non son homofóbicas. Poñovos un exemplo. Hai unha cantiga, tamén medieval, galego-portuguesa, que di Don Tiso Pérez, quería hoxe eu ser guardado do trebello seu. Don Tiso Pérez, a cantiga que ven dicindo é un pesado. Todas as noites ves, ou cada vez que hai lúa chea, e ves, fase lo mesmo, ves trebellar comigo, eu estou canso. Quería ser guardado. É un home que fala en masculino sobre Tiso Pérez. Durante moito tempo esa cantiga puxérona como guardada. Despois ides ver a imaxe onde pon guardado, un o esférico, redondo, orbicular, non hai dúbida, non fai falta de verdade. Non tanto, mudábano por guardada. Até que alguén dixo aquí, non pon guardada, pon guardado. Entón dixeron,
Entón non é unha sátira contra un mal amante, entón é unha sátira contra a homosexualidade. Non, continua a ser unha sátira contra un mal amante, non hai... É a leitura contemporánea que modifica o que o texto di. Mas imaginado de intromisión, nas fontes históricas, aquí Miguel que traballa con testamentos, entre outras cousas, imaginade que di, é que non se poden meter na vida, non? Estaste metendo continuamente na vida íntima desas persoas, non? Quero dicir, se se aplica a calquera fonte histórica, que disparate este? Que disparate? Esta gatiga é ofrecer unha mensaxe cuestionable a de que a intromisión ilexítima na vida privada das mulleres é algo aceptable ou plausible. En segundo lugar, estamos a falar dunha cantiga de escarnio e maldicir de aire poica del filo un tanto machista no que o autor califica como leve a unha soldadeira. Leve, que pode significar, según os estudiosos, tonta. Tampouco nos parece oportuno valorar como exemplar e ofrecerlle ás novas xeracións como referencia unha cantiga na que a muller aparece vinculada ao obxectivo leve. Non fagamos das valoracións literarias valoracións políticas. En definitiva, que a vista destas obxeccións e a vista tamén de que o Grupo Popular entende que está perfectamente normalizada a vivencia máis plural da sexualidade, o Grupo Popular vai xa estar. Nada máis e grazas. Está plenamente normalizada. Esa é a clave, aquí non hai ninguén con problemas. Ves os xornais, por exemplo, e ninguén hai, non, estamos aquí todos felices, a xente pode sentirse plenamente segura, garantida ademais no presente os seus dereitos e garantidos e, por tanto, non son necesarios ningún tipo de referente. E ademais di, é que hai discútese, uns especialistas din unha cousa, outros especialistas din outra. Primeiro, xa é extraño entrar nese tipo de debate, non? Mais é sobre a verosemellanza ou non verosemellanza en Santiago de Compostela, temos que dar por feito, entón, que un dos apóstolos dun señor que nasceu dunha virxe, que estivo morto unha fin de semana e despois resucitou, o apóstolo veu, o trouxeron uns bois, primeiro nunha barca de pedra, quedou despois nese sartego, enterrouse durante 800 anos, case como un forno pirolítico destes, xa se meteu aí na terra, durante 800 anos estivo desaparecido, até que un señor viu unhas luces nun cemiterio, falou co bispo de Iria Flavia, o bispo de Iria Flavia tivo un soño, apareceronse uns anxos, parecía que era Santiago. Iso sí, xa que dúas mulleres vivan xuntas no século III en Santiago de Compostela, iso, por favor, iso con cautelas, non? Seguro que aquí me podes axudar un segundiño. Vaya profesor, non? Que despois é o típico que nos pasa, mas sempre dicimos, hai algún alumno que saiba? Pois, moitas grazas. Mas claro, encontrámonos non é un caso único, encontrámonos con cantigas como esta, unha cantiga que non é de amigo, que é unha cantiga de amiga, unha cantiga dunha muller que fala do desamor que sente por outra muller. É unha muller linda, na época chamábase Ventallada, dicía a Ventallada, agora avise eu, penada onde eu amor hei. A Ventallada dicía, penada avise un día onde eu amor hei. Que se avise eu penada non sería tan coitada onde eu amor hei. Penada se eu avise, non hai mal que eu sentise onde eu amor hei. Que enlloxe por min rogase que non tardase e chegase onde eu amor hei. Que enlloxe por min dixese que non tardase e viñese onde eu amor hei. Explícito. Hai persoas que din, non pode ser porque non hai máis cantigas deste tipo. Eu fixen a tese de doutoramento sobre isto e tamén me dicían, que vas a encontrar? A tese de doutoramento, en realidade, eu fixeno con notas de rodapé de diferentes investigacións. Un investigador que dicía, a única cantiga que encontrei é esta, nota de rodapé. Outro dicía, a única cantiga que encontrei é esta, era outra diferente. Outro dicía, a única que encontrei é esta. Xuntas todas as notas de rodapé e é como cando ves os puntos e acaba xuntándose e ves un debuxo, non? E dis, pois non, aquí non hai moitas. O que hai é todo un contexto que temos que explicar. É un problema, efectivamente, porque se non nos lo explican en primaria, en secundaria, na universidade, pensamos que ese pasado non existiu. Cando ese pasado existiu. Reparade, non é necesario ser de especialistas en crítica textual. Isto que é un O? É un A. Isto é un A.
E na cantiga que antes vos dicía de Don Tiso Pérez, quería hoxe eu ser guardado do trebello seu, isto é guardada, é un O, é un A ou un A. Quero dizer que é unha tras outra, isto non acontece só na lírica galego-portuguesa medieval, isto é sistemático, é un dos elementos distintivos da diversidade afectivo-sexual é a deliberada manipulación das fontes históricas, unha e outra e outra. Colles a Shakespeare, non Shakespeare, os sonetos de Shakespeare, unha parte están dedicados a unha muller e outra parte están dedicados a un home explícito. É abraiante como pode haber editores, e a min doeme na alma, por exemplo, a edición en galego actual de Shakespeare, por moitos premios que recibise, non é seria, cae das mans. Como pode ser que modifique? É o mesmo significante en inglés, é traducido de forma diferente en galego, tamén fixo a mesma traducción despois ao español, co cal tamén cae das mans, é traducido de forma diferente. Love é amor, se se dirixe a unha muller, é amizade, se se dirixe a un home. Lover é mesmo significante, se se dirixe a amada, entón é amante, se se dirixe ao amado, amigo. Isto é reparade, besas o libro nos dous lados. Isto a mí aconteceme como cando estudei o caso de Sampaio, que tamén é un caso fascinante, o que canta Lorca a propósito nos 6 poemas galegos, na edición que hai da Universidade de Santiago de Compostela, na parte en latín pon que é oriundo do reino de Galiza e na parte en español pon que é oriundo do reino de León. E dice que significará, non? E dice, podo lelo aí, non? Está que conste a miña manipulación destas, hai moitas, os sonetos de Miguel Ángel, en fin, tantos outros, non? A miña favorita é unha do final do trovadorismo galego-portugués, onde un trovador critica a outro dicíndolle que ti convertiches ao Islam porque así gañaste maridos que acá non habías. Dous investigadores que noutras cousas penso que son serios din, maridos? Non será acaso maridas? Non encontramos ningún indicio para atribuirle homosexualidade a Garci Fernández de Llerena. Eu respondo, indicio non hai textos. Que é bastante máis textos en negro sobre branco, non? Que maridas non existe, nin en español, nin en galego-portugués, non hai tradición nas linguas romances de maridas, mas chegan a forzar, non? As fontes históricas deste xeito. É un caso illado? Ben, é un caso illado se pensamos que é illado, porque en realidade, para a miña sorpresa tamén, pode haber investigacións noutros contextos da Romania que fagan modificar un pouco isto, mas cos datos que coñecemos nestes momentos, a metade dos textos sobre lesbianismo na Europa medieval están escritos en galego-portugués. Cos datos que coñecemos nestes momentos, que non son moitos, mas o que acontece é que son dentro da rareza no sentido galego do termo, de escaseza, que en galego é diferente raro que extraño, digo volo eu. Raro é escaso. A rareza deses textos, iso falle ter máis valor tamén aos galego-portugueses, mas, no entanto, non é único. No trovadorismo occitano encontrámonos, por exemplo, con esta cantiga, Dona María prese gran valor, cunha traducción moi linda de Darío Xoán Cabana, que é efectivamente tamén unha trovairits que fala do amor por outra trovairits, as voltas que teñen dado. As voltas que teñen dado para tentar negar o que os textos de unha forma explícita din, que se eran amigas, que se en realidade era un home, non era unha muller quen escribía, era todas as voltas que sempre se dan nestes casos, non? Non sei se viste unha vez este meme que hai nas redes sociais, que aparecen dous homes bicándose nunha imaxe así da antigüidade, isto para calquera arqueólogo son dous amigos, en fin, non para calquera, mas para moitos, para os que mandan aínda nestes momentos. Epístolas poéticas en Baviera, en latín, que, claro, serán dúas amigas, mas reparade o que di este poema. Agué a súa senlleira rosa de A, o vensello do amor precioso. Que forza teño para poder aturalo, para ter paciencia en canto non estás. É que a miña forza é a forza das pedras, que bonito, non? A miña forza é a forza das pedras, para agardar o teu retorno. Eu,
que choro sen pausa día e noite como alguén que perdeu unha man ou un pé. Todo o que é agradable e delicioso sen ti tórnase un lamegal. Esbagullo en vez de sorrir, e o meu ánimo nunca se alegra. Cando me lembro dos bicos que me dabas, e con que palabras tenras acariñabas os meus peitiños, quero morrer, porque non me está permitido verte. Que poderei facer eu tan desgrasada? Cara onde, coitada, voltarei. Pois iso, eran dúas amigas que se daban bicos e se tocaban os peitos. Mas hai xente con cargos académicos que nega, que di que isto era só afectividade idealizada. Mas é obvio que se non queres ver, este é o problema fundamental, se non queres ver, non importa as probas que poñas en riba. Eu, co propio libro, Vidas e Historias LGBT da Idade Media, non sei sabedes, pois que me fixeron unha campaña de promoción, que nun começo non a levei moi ben, porque claro, eran a cantidade de insultos, non che imos deixar presentar en ningún sitio, Carlos Callón, que che gusten pirolas no cu, non che autoriza escribir un libro, prepárate, payaso, cejijunto. Eu, claro, cando vimos decir junto, dixen, entón o libro, é verdade que me enganei, non interpreto ben esa documentación. Mas reparade tamén na cuestión de eu non son infalível. Ningunha obra humana é infalível. Nin a inteligencia artificial é infalível. Non, todo merece debate, contraste. Eu pídolle a toda esa xente que critica, con tanta exaltación, unha reseña crítica. Unha reseña crítica, que digan, pois isto non pode ser por isto non pode ser polo outro, e debatemos. Eu dediqueille tempo, e outras persoas tamén lle dedicaron tempo a investigar. Pois podemos falar, onde está ese contraste? Ou vermos esta cantiga, este poema en árabe de Todros Abufalia, porque tamén rompe os esquemas, porque ás veces pensamos, ainda hai pouco escoitaba, porque na religión da Europa medieval, que era o cristianismo, o que hai que escoitar por ter orellas. O que hai que escoitar é unha relectura histórica, como que era só cristianismo? Perdoe, estuden, non? Nin era monolítico, non esta idea que tamén estudamos todas e todos. Alfonso el Sabio, que foi fundamental, non sei que, el creador de la prosa castellana. Para ele a obra máis importante que elaborou na súa vida, máis importante en termos económicos, en termos afectivos, foi unha obra escrita en galego, As Cantigas de Santa María, por exemplo, nunha corte na cal existía pluralidade lingüística evidente. Xa por non falar da chamada Escuela de Tradutores de Toledo, que todas e todos estudamos, é que non existe, nin hai escola, eses tradutores non traducían ao español, e só un deles se pensa que pasou uns anos de pasaxe por Toledo, a Escuela de Traductores de Toledo, non? Pois encontrámonos cun poema como este, dun señor musulmán que escribe en árabe un poema como este. Unha moza árabe despertou meu amor e na compañía de outras mozas eu a vin, beixándose unha a outra. Non sei árabe, acudín á traducción portuguesa. Por amor, di el, por amor sofrín as dores do parto, mas non dei a luz. En armadilla da gasela árabe fiquei preso. Beixar súa boca desexou miña alma, e até por ela ser unha muller eu quixen, pois as mulleres ela beixa, e eu, por ser home, eu perdi. Escrito na corte de Afonso o Sabio. É verdade que non é esperável, mas está un home dicindo que desexaría ser muller, porque a muller que é o seu crush non lles interesa polos homes. Porque na corte, é verdade, Afonso o Sabio promulga a primeira condena europea da morte de homes que se relacionan con outros homes, que despois interpretará como mulleres tamén que se relacionan con outras mulleres. É verdade, mas é unha corte na cal, efectivamente, pois el nos sátiras contra o seu principal inimigo político, o Esteban Fernández de Castro, o adiantado maior do Reino de Galiza, digo o principal inimigo político, porque, aínda que se nos agocha tamén esa parte da historia, hai máis cantigas criticando de sodomita o adiantado maior do Reino de Galiza que cantiga sobre adulterio en nos cancioneiros que conservamos. E unha de cada 3 páxinas da crónica de Afonso o Sabio, unha de cada 3 páxinas dedícase a falar da revolta de 1272, que foi efectivamente desencadeada pola negativa a que ese home pudese casar coa que hoxe sabemos que era a filla do seu amante, que era o adiantado maior do Reino de León.
encontrámonos con iso como nos encontramos, por exemplo, con documentos do horóscopo, de se queres, se o teu fillo nace en tal momento, pode nacer sodomita, ou consellos tamén escritos na corte de Afonso Sabio, como facer se ti és sodomita, que podes facer para conquistar outro home. Non, algún consello que dá non é moi... Se cada estou mesturando, mas hai un que é, tes que usar os teus excrementos e colocalos nos zapatos, non lle fagades caso. Eu non teño culpa. Certificádevos nas fontes e contrastade a fiabilidade. Mas terminamos dando un salto histórico co que está á vista e non se ve. Con esta muller que temos aquí, Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, a ver, ninguén nega, non, que durante un tempo da súa vida pois estivo enconadísima por Murguía, iso é así, non? En fin, estuve aquí, estánse grabando eu estas expresións, estivo apaixonada, iso ninguén non nega, non? Nunha carta en que lle di perdoo que me fales de que che gustan outras e xa é moito perdoar, non? Temos aí evidente que había unha relación intelectual profunda. É evidente que houve unha relación de afecto, polo menos durante un tempo, non xa no final das vidas. No final das vidas, na práctica, estaban separados, ao que o divorcio non era legal, mas xa non tiñan vida común. É incrível tamén aí como se dan voltas para tentar explicar por que Murguía non estaba vivindo con Rosalía. Era como, pois mira, non... un máis un son dous. Mas tamén tan evidente como que hai textos de Rosalía onde ela mostra un ollar de comprensión cara a diversidade afectiva e sexual que é abraiante. Vos pensade que é moi anterior a Oscar Wilde, e pensade que os textos explícitos que temos de Oscar Wilde sobre a cuestión son unha vez que o condenan aos traballos forzados. Antes non, mesmo que aínda que no xuízo contra Oscar Wilde se empregan parte da súa obra literaria, fan como o conselleiro este do PP de Santiago de Compostela, tentan interpretar nos textos cousas que os textos dunha forma explícita non din. Ide al caballero de las botas azules de Rosalía. Ide. É abraiante. Abraiante. Xa a introdución, como aparece un andróxino, non? Con trazos de home e trazos de muller. E di, que eres tú, un marimacho de esos? E respóndelle, a novela está escrita en castelán, todo lo que ha sido hecho es bueno. Despois, máis adiante no libro, continúa aparecendo un home que lle di a unha muller, ti que relación tes co duque das botas azuis? E di, pois amo tanto como se me permitises vos amaría a vos. En negro sobre branco. Eu sei que ainda non lestes El caballero das botas azules, a maioría da xente que estades aquí, convídovos. É unha novela que vos vai deixar coa boca aberta, unha novela que fala da posibilidade dunha revolución social, porque Rosalía é moita Rosalía. Rosalía é que é unha fora de serie. En tan pouca sorte que tivemos en tantas cousas no noso país, pois tamén repararmos que figuras como Rosalía, como Sarmiento, como Castelao, é abraiante. Isto lembrame unha vez que eu estaba fora ver unha conferencia de Slavoj Žižek, cando Žižek era alguén, últimamente un pesado, mas fun para que me asinase o libro, momento fan. El díxome, Callón, ese apelido que é argentino. Eu respondía, non, son galego. Galego, que forza, como Rouco Varela, como Fraga, como Franco, como Rajoy. Eu sei, non, temos outros, Por un lado está ben que nos coñeza, mas era mellor. Pois iso, temos moita xente da que tamén dicir que maravilla contarmos coa forza de persoas como Rosalía, a fora de serie. E todas os que estades aquí lestes os cantares gallegos. Nun momento uns poemas, noutros momentos outros. Hai un poema tan explícito do amor e do desexo dunha muller por outra muller que chega a ser dunha muller a un home, entre dous homes, sería directamente prohibido, non sería permitido. Aquí Rosalía fai o xogo, que se fai máis veces, ela utiliza máis veces na súa poesía, de coller a religiosidade popular. Vos sabedes que a religiosidade popular galega pois non é
non é dogmática, non é de Trento, non é diferente. Podeslle pedir a un santo que che consiga unha moza, a outro santo, hai unha cantiga que lle piden a un santo forza no pau. En fin, non fai falta aí a San Antonio, todas estas cousas. Ela utiliza aquí, colle a figura da Santa Margarida, é unha muller que fala coa Santa Margarida. Utiliza a religiosidade popular, un texto en principio bucólico e devocional, para falar dunha forma tan explícita que abraia. Non é algo xa que descubrise eu. Este texto, análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, autoría de Francisco Rodríguez, grande investigador, tamén despois foi deputado do BNG no Congreso, tese avaliada como cum laude, fala. Unha das teses, das ideas que se explica neste libro, é a liña do desexo homoafectivo na obra de Rosalía de Castro. Do mesmo xeito que fala de algo que a día de hoxe non cuestionamos, como a cuestión da militancia, da claridade feminista de Rosalía, da súa claridade tamén na cuestión social, non? Hoxe non se cuestiona, nos anos 80 sí. É de algo que tamén aínda hoxe non se fala, no cal Rosalía tamén era unha fora de serie. Como chama continuamente a la Galiza? Región, provincia. Chama continuamente. Provincia di unha vez, por tempo administrativo, mas continuamente, e isto non é algo que non fose pesado na época, que non fose motivo de polémica, é país ou patria. Sempre a patria. A Pardo Bazán molestáballe moitísimo que Rosalía falase da patria galega. Rosalía fala da patria galega tanto na obra en galego como na obra en español. Ajena voluntad, su imperio ejerce en lo que es nuestro, y yo no quiero que mi patria muera, sino que Galicia, en las orillas del Sar. E iso é tamén a claridade ideolóxica dela, porque estaba no debate político do momento, e de feito na homenaxe póstuma, entre moitas aspas, porque en realidade foi o contrario, non, de Emilia Pardo Bazán, o pouco de morrer Rosalía, o que fai é insultala e todo isto, nese texto despresível, e pois fala tamén da consciencia política de Rosalía, co cal estaba no debate. E ademais disto, este texto. Termino con este texto. Estades sentadas, estades sentados. Miña Santa Margarida, con quen te hai de comparare? Como a ti non vin ningunha, nin na terra nin no mare. Como a ti, Santa bendita, tan garrida e tan preciosa, nin brillou ningunha estrela, nin se abriu ningunha rosa. Nin luceiro nin diamante, nin luiña transparente, luz verteu máis cariñosa que o teu rostro relucente. Nin as flores do xilmendro, nin a rosa purpurina, nin as neves da montaña, nin fulgor da mañansiña, nin alegre sol dourado, nin corrente de auga pura, miña Santa Margarida, te asemella en fermosura. Con quen tei de comparare, miña Santa Margarida, se ti foche ángel de amore, polos anxos escollida? Só a Virxe máis fermosa que és ti, bendita Santa, e o teu rostro peregrino, o temido demo espanta. De ti vivo namorada. En ti penso con fervore, que eu ben sei que che contenta este puro e santo amore. Quen puidera xunto a ti vivir segura, manantial que mel derrama, pura fonte de tenrura. Onde a ti lonxe do mundo tan feliz me acobexara, quen xamais o praservano este meu mirar tornara, que no monte onde ti moras tan bon aire se respira, que o que máis do mundo foxe, só ali por Dios sospira. Viva Rosalía de Castro. Moi ben, non sei se hai para unha pregunta ou así, ou se non todas xuntas despois, como vexades. Que se reparades, neste texto hai varias cousas, obviamente, namorada, metáforas que son tan explícitas que non, como falan do orgasmo, que son tremendamente explícitas. E despois unha idea que se repite tamén nos diarios das mulleres lésbicas no 19 e no 20, que é a idea, efectivamente, de poder convivir xuntas fora, afastadas dun mundo hostil. Están aí todas esas ideas, ás veces dunha forma indirecta e outras tan directa que
que abraia. Nunha obra de Rosalía de Castro que, lembremos, xa ela rompeu co puritanismo continuamente. Vos imaginade o momento en que un cento de seminaristas rodean a imprenta onde ela publicaba en Lugo cunha pedra na man, e dicindo, a próxima vez que publiquedes algo de Rosalía, a pedra non vai estar na nosa man, que vos imos apedrear. Aí referíanse ao artigo onde ela falaba da chamada prostitución ritual, que ela aí de puritana non tiña nada. Outra cousa é que tivese, na época de censura civil e censura eclesiástica, pois que escribir entre liñas, mas tamén niso que sorte tivemos e que temos con Rosalía.